Buenas noites. Imos con esta conferencia pechar o miniciclo dedicado ao cambio climático. O tema desta conferencia probablemente é dos máis importantes en relación co futuro do cambio climático, porque vai coller unha especie de paradoxo que nos preocupa a todos, que é que, sabendo, como sabemos, que existe agás algúns, digamos, persoeiros que parece que están fora desta órbita, pero como sabemos en xeral todos que esta é unha realidade, na práctica actuamos como se non o fora. E non estou falando só dos políticos, dos gobernantes, todos, de alguma maneira, actuamos como se unha cuestión fora a teoría e outra cuestión fora a práctica. Aquí, evidentemente, hai varios factores importantes. O primeiro deles é o científico, que diga a ciencia como un corpo estruturado sobre o cambio climático. Hai uns 4 ou 5 anos, creo lembrar, houve unha enquisa, un análise de todo o que se ten publicado sobre o cambio climático e máis ou menos a conclusión era que o 95% máis ou menos dos científicos de alguma maneira creían en distintos graus, pero creían na existencia do cambio climático. Por lo tanto, a ciencia podemos decir que está totalmente convencida de que esta é unha realidade que temos diante. Evidentemente se pode mellorar, se poden facer mellores predicións, hai aspectos que poden ter algúns tratamentos xa máis singulares, pero podemos decir que a ciencia ten dito xa a súa palabra e todo o que se pode facer de aquí diante é mellorar este tipo de opinións. Hai un segundo sector que sería o da divulgación. Os propios científicos deberían divulgar máis o seu saber, as entidades xa máis dedicadas á pedagogía, á didáctica, á divulgación da ciencia podían facer máis o seu traballo, pero certamente tamén se está traballando bastante a nivel pedagóxico, a nivel de nenos, a nivel do ensino, en este sentido. Por lo tanto, poderíamos decir que tamén, ainda tamén hai etapas que cubrir, pero que tamén se está traballando bastante neste terreo. Pero, ainda así, hai unha barreira importante entre o que se está divulgando, o que está chegando a xente, e que ao final fai esta xente. Por que hai esta impermeabilidade? Por que hai esta, vamos a chamarlle, incapacidade da sociedade de que o que está demostrado, o que de alguma maneira está comunicado, non ten capacidade de movilización? Evidentemente hai prexuicios, hai cuestións de tipo afectivo, hai moitos aspectos de tipo subxetivo e persoal que de alguma maneira están impedindo que ese salto importante e necesario que se dá desde a divulgación chegue realmente á sociedade e esta se movilice en relación co que hai que facer o cambio climático. Pero ben, este salto é do que nos vai a falar de alguma maneira Pablo Meira, porque consideramos que era un dos aspectos importantes que había que tratar, porque creo que xa se falou moito de ciencia, xa se falou tamén bastante de divulgación, pero é importante ver en que medida a sociedade ten as súas propias barreiras, ten as súas propias incapacidades para asumir esta realidade. Por lo tanto, desde o meu punto de vista, creo que é un tema crucial no futuro en relación co que podemos facer con relación ao cambio climático. E quen pode falar desto? Pois creo que non temos que sair de Santiago para tomar unha persoa que dedicou toda a súa vida, que dedicou todo o seu saber precisamente a analizar un pouco como a ciencia, sobre todo o medio ambiente, podía chegar dunha maneira moito máis efectiva á sociedade. En que medida a didáctica da ciencia, a didáctica do medio ambiente podía de alguma maneira chegar á sociedade. Esta persoa é Pablo Meira, profesor de Pedagogía Social da Universidade de Santiago, que ten traballado xa prácticamente todo o seu currículum, está dedicado a estudar as respostas da sociedade ou as non respostas da sociedade a problemas como é o cambio climático, a contaminación,
os incendios, todos os problemas de moita, digamos, gravedade e de moita importancia para nós. Hoxe vai nos falar precisamente do cambio climático, de como a sociedade, bueno, máis que do cambio climático, da emerxencia climática, que de alguma maneira é o último nome, o último calificativo que lle estamos a dar ao cambio climático, para precisamente chamar a atención sobre a importancia, a urxencia de alguma maneira que temos de actuar. Por lo tanto, non vou falar moito máis, simplemente decir que ten un currículum moi amplo, un currículum que justifica perfectamente a súa capacidade de entender e analizar o problema, e, por lo tanto, imos escutar agora a Pablo Meira, que nos vai a falar da representación social da emerxencia climática. Buenas tardes, espero que me ven. ¿Sí? Bueno, me pienso a permitir que me achegue a vos, porque si tú me tocáis a gusto falando de pé, sin obstáculos, ¿no?, de por medio, e me dá máis libertade tamén para comunicarvos o que vos quero transmitir, ¿no? Para mí é unha honra que o Ateneo pensara en mí para esta charla, ¿no?, e vou a entrar en ela porque creo que temos o tempo medido e me gustaría que ao final poderes expresar tamén os vosos puntos de vista, porque eu vou a falar de representación, é dicir, de como desde o nivel individual ao nivel colectivo estamos interiorizando, valorando e representando unha cuestión que me parece crucial, vou a ser un pouco trascendente para o futuro da humanidade ou incluso para o presente da humanidade. Vou a empezar un pouco rompedor. Vou a empezar dicindo que o cambio climático non existe. O cambio climático non existe. E eu podo defender iso. Se vos fixades, pode haber cambio climático entre aspas, ¿no?, porque realmente o cambio climático non existe, o clima tampouco existe. Son conceptos extremadamente abstractos que utiliza a ciencia para dar conta da realidade, pero en sí mesmo non existe. Non podemos salir desta sala ou dentro desta sala e decir isto é o cambio climático. Non son obxectos concretos, son abstraccións. Son probablemente algunhas das abstraccións máis complexas e máis elaboradas que chegou a construir a ciencia. Podemos decir que o cambio climático non existe, igual que o clima non existe, pero é real. É dicir, esas abstraccións nos falan de realidade, ou tratan de dar conta de fenómenos que efectivamente suceden na realidade. E é real, o cambio climático é real, e ademais non é un problema, se me deixa non é un problema máis da piscina dos problemas. Os anglosaxóns, cando reflexionan sobre estas cuestións da comunicación do cambio climático, digo, bueno, temos un problema. Cando chegamos a un auditorio ou un grupo social, ou utilizamos un medio para chegar á sociedade e decimos que o cambio climático é un problema moi grave, a xente o mete na piscina dos problemas e a piscina dos problemas está rebosada de problemas. E ademais, nos deitamos un día, nos levantamos o seguinte e a piscina dos problemas ten un problema novo. Agora estamos con unha nova emerxencia, ¿no? Pasamos da emerxencia climática de hai 2 meses ou un mes a emerxencia sanitaria polo coronavirus que desde China, etc. Pero o cambio climático non é un problema máis da piscina dos problemas, pero o cambio climático é un problema da piscina, é un problema estrutural da piscina. Se nós non resolvemos o cambio climático, todos os demais problemas que hai na piscina, económicos, ambientais, políticos, geopolíticos, sociais, etc., van a agravarse e van a empeorar claramente nas próximas décadas. De feito, xa está pasando. O cambio climático é un problema en si mesmo real e ademais é un amplificador de todos os problemas que hai na piscina ou dos novos problemas que poderán aparecer na piscina. Non vou a falar de ciencia do cambio climático, pero me gusta presentar esta gráfica. Seguramente moitos e moitas de vos a coñecedes. Está sacada do seguimento que fai a Universidade de California da presencia de CO2 atmosférico no hemisferio norte, no seu observatorio do Mauna Roa, e aquí se recrea a presencia de CO2, ¿no?,
se mide, como sabedes seguramente todos e todas, en partes por millón, e se recrea a presencia do CO2 nos últimos 800.000 anos. Xa podríamos ir 1 millón de anos atrás, incluso temos datos bastante sólidos sobre o CO2 atmosférico durante os últimos 13-14 millóns de anos últimos, ¿no? E aquí o máis relevante está aquí. En estos 800.000 anos só hai aproximadamente unos 350.000 anos que hubo aí un momento en que casi tocamos as 300 partes por millón. Un momento en que nós, como especie, ni siquiera estábamos por aquí. Nos daba igual que estuvera o CO2 cerca de 300 ou cerca de 170, porque nós non estábamos aquí. Cada vez que o CO2 se achega a 300, temos períodos quentes. Cada vez que o CO2 baixa por debaixo de 200, 160, 180, estamos en períodos fríos, en glaciacións. Podedes contar as glaciacións dos últimos 700.000 anos mirando as depresións que hai nesta curva. Nos aparecemos por aquí, máis ou menos ahora hai debates se o Homo sapiens sapiens 150.000 anos, 200.000 anos, hai discusións sobre os últimos fósiles que apareceron por aí por Marrocos, hai unha polémica aberta, parece que nos estiramos un pouco máis, 200.000 anos, pero o importante desta gráfica está ao final. Aquí, ao final da última glaciación, fai aproximadamente uns 15.000, 16.000 anos, empeza un período quente, o Holoceno, e este período quente é o que nos permite a nós, como especie, progresar, prosperar, crecer, multiplicar exponencialmente a nosa demografía e ocupar prácticamente todos os biomas da Terra. En este momento, se considera que no mundo, cando empeza ese período quente, apenas habería unos 1 millón de seres humanos, de Homo sapiens sapiens. Sin este período relativamente estable e alongado, 10.000 anos, o Neolítico e o progreso humano que seguiu o Neolítico hubiera sido imposible. E só ao final, casi coincidindo coa último marcador desta gráfica, empezamos a superar as 300 partes por millón. En torno ao 1920, é dicir, xa cando levábamos media revolución industrial, pasamos as 300 partes por millón. No 2013 pasamos as 400 partes por millón e agora estamos, o récord no hemisferio norte foron 415 partes por millón, prácticamente 416 en maio de 2019. Recordades alguna noticia en maio, titulares de prensa ou telexornais que abriran con esa noticia? Verdad que non? Pero isto é extraordinario na historia recente do clima do planeta. Sin embargo, unha noticia que pasou prácticamente desapercibida. Ahora estamos no mes de febreiro, estamos con 400 partes por millón, pero a curva de Killing que eu sigo se actualiza prácticamente de forma diaria. Estes son datos que baixei do 14 de febreiro, este dato do 413, é un pouco aburrida, porque casi sei que en maio vamos a volver a superar esta cifra de partes por millón en máis ou menos 2-3 partes por millón, porque levamos facendo desde prácticamente principios do século pasado. Sempre, todos os anos, subimos un pouquinho máis, o momento álxido do CO2 atmosférico, que é xusto cando a natureza do hemisferio norte está parada, non hai absorción do CO2, máis ben hai emisións, porque a vegetación deixa de absorber CO2 e perde follas, etc., que acaban devolvendo ese CO2 á atmosfera. Este ano en maio volveremos a superar este récord, seguro, sin ninguna dúbida. Se hubiera aquí unha casa de apostas, que non está moi de moda, podríamos apostar coa seguridade prácticamente do 100% de que íbamos a ganar esa aposta. Cando pensamos no cambio climático, pensamos ademais un fenómeno global, non? A temperatura media do planeta, atmosférica, creceu en 1 grado, en unha décima, desde principios da revolución industrial. Pero este cambio, este incremento da temperatura media non é homogéneo. Hai zonas do planeta que se están quentando máis, xa vemos que hai zonas do planeta que xa se incrementaron en casi 2,5 grados máis do que temos nós, o Mediterráneo, por exemplo, e a zona norte de África, onde estas todas, e despois temos toda o territorio que rodea o Ártico, non? Ao norte de Siberia,
o norte de Canadá, Groenlandia, aí a temos, e esta é unha cuestión que suele pasar desapercibida. A xente pensa que a temperatura está incrementándose de forma homogénea. Pero hai zonas onde se incrementa máis, con impactos xa máis visibles, e zonas onde se incrementa menos. Incluso hai algunhas zonas que nos desconcertan. Isto é contraintuitivo. Hai, por exemplo, unha zona do Atlántico Norte que se está enfriando, que influye, por certo, bastante no clima de Galicia. Algunas cousas que nos están pasando por aquí teñen que ver con este comportamento anómalo dentro da pauta de quecemento global. Isto é moi importante, posto que nos cuesta moito entender o timing do cambio climático. Esta é a gráfica que produce a Universidade de Reading, é unha gráfica moi interesante, porque aquí se calcula a temperatura media entre 1901 e 2018 e despois se marcan en color máis vermello as desviacións o alza, calor, e en azul, hasta casi o blanco, as desviacións a baixa, o frío. E esta é a gráfica deste período da zona do Ártico. E xa vedes que nos últimos prácticamente 15 anos estamos moi por enriba da media de todo o período. E isto é unha sinal de alerta que nós non percibimos porque non vivimos ali. No Ártico o están percibindo claramente. Claro, en esta situación, que significa eso de estar en situación de emerxencia climática? Vou intentar explicarlo, se me deixa, con unha gráfica que é casi unha historia de vida. Bueno, non sei se coñecedes este home, Humboldt, xa a principios do século XIX, xa intuía porque todavía non tiña moitos datos, que unha das formas en que o ser humano podía interferir na natureza era precisamente cambiando o clima. Ten reflexións moi interesantes sobre esta posibilidade, pero ele non tiña datos. En 1859, John Tyndall é o primeiro que identifica que na atmósfera, nesta fina capa que rodea o planeta, hai uns gases que asocia califica como gases de efecto invernadero, que teñen a capacidade de reter calor, de reter a radiación infravermella que rebota o sol cando choca coa superficie da Terra. E ese calor é o que permite que teñamos unha atmósfera relativamente confortable, con unha temperatura media de 15, ora non, de 16 grados de promedio. E iso explica a vida tal como a conocemos. Esa é a temperatura do Holoceno, este período relativamente climático, relativamente estable, que permitiu o desenvolvemento da nosa cultura e da nosa civilización. En 1896, es decir, xa a finales do século XIX, Sven Arrhenius, un químico sueco, foi o primeiro en decir, ollo, que nos estamos queimando carbón, sobre todo, en este momento, estamos queimando carbón e estamos dopando, estamos aumentando a proporción de CO2 atmosférico. E iso pode significar, por exemplo, unha maior capacidade de atmósfera de reter calor. É dicir, estamos no ano 2020, non? Que xa hai bastante máis de un século que empezábamos a saber que podíamos ter un problema. Arrhenius xa o formulou como un problema, non como unha hipótese científica interesante, sino digo, ollo, que aquí pode haber un problema. Sin embargo, esta é a misma gráfica da Universidade de Reading, pero de España, e vedes como nos estamos tamén tentando. Eu nací aquí, 1961, nací nun ano relativamente quente con respecto a serie. Aí. A primeira conferencia que se celebra en Estados Unidos para debatir sobre o risco que podría supoñer a presencia de máis unha proporción cada vez maior de gases de efecto invernadero na atmósfera se celebra en 1965. A Sociedade Americana de Ciencias apadrina esta conferencia, unha conferencia xa focalizada na posible interferencia do ser humano na composición da atmósfera e no clima. Fixadevos, temos que esperar ao ano 1977 para que
as Nacións Unidas crean un IPCC, que é un organismo científico que non fai ciencia, senón fai metaciencia. O IPCC o que fai é estudiar, analizar a mellor ciencia disponible sobre o clima para delinear unha serie de conclusións básicas que transferir aos famosos tomadores de decisións. Está vago. No ano 92, en Río de Janeiro, se firma, se asina a Convención das Nacións Unidas para o Cambio Climático, é dicir, o primeiro instrumento político para empezar a enseñar unha política de resposta global diante da amenaza que xa se consideraba bastante certa. Tardamos relativamente pouco tempo, 5 anos, en poñer en marcha o protocolo de Kioto. Digamos que vamos acelerando un pouco, non demasiado, pero vamos acelerando. Un protocolo de Kioto que teóricamente iba a estar en vigor hasta o ano 2012, pero que hubo que prorrogar, posto que hasta o ano 2015 non temos un sustituto, que é o Acordo de París, e que era un protocolo moi modesto. De feito, só obligaba a un porcentaxe relativamente baixo de reducción de emisións os 38 países que se chamaba o anexo 1, é dicir, os países máis desenvolvidos. O resto de países quedaban fora do protocolo e a maior parte da industria, o transporte, etc., quedaba fora do protocolo. Só se consideraba as emisións da industria petroquímica, da cemento e algún outro sector que non recordo agora. Temos que esperar a 2015 a París, porque fracasamos na COP de Copenhague, onde se iba a sustituir Kioto por outra cousa supostamente mellor, e en 2015 temos a suposta solución deste problema. Pero fixemos como é esta historia, unha historia moi truculenta, ten tamén os seus secretos. Isto é son datos dun informe da EXO do ano 1972, onde se fai un estudio prospectivo sobre a evolución do dióxido de carbono atmosférico ao longo do século XX e do século XXI, e con tal precisión, aí marquei a liña verde e a liña vermella non son do informe original, as marquei eu. Agora estamos en 415 partes por millón, estamos no ano 2020 e aquí aparece a columna de temperatura e o clavan a proporción de partes por millón de CO2, clavan o incremento da temperatura, se equivocan solo por unha décima, poñen 1,2 en vez de 1,1 e estamos no ano 2020. Obviamente, isto era un informe confidencial. Isto se liberou, se conseguiu filtrar fai escasamente 3-4 meses. É dicir, que Exxon, antes de fusionarse con Mobil, ahora ExxonMobil, tiña estudios onde xa estaban traballando sobre os escenarios cos que nós estamos traballando agora, cos que o IPCC traballa agora. É dicir, que iso xa o sabíamos. Curiosamente, ou non tanto, Exxon funda con outras compañías, sobre todo do sector do petróleo e do carbón, funda en Estados Unidos a Coalición polo Clima Global, que parece así como moi tal, pero é o primeiro lobby negacionista para contrarrestar precisamente a mensaxe de que temos un problema que se chama cambio climático e temos que actuar urgentemente. É dicir, a mesma compañía que tiña esta información sobre a proxección dese problema no futuro é a que pon en marcha no ano 89 o primeiro lobby de negación do cambio climático, que estuvo aberto, digamos, en funcionamento hasta o ano 2011, se non recordo mal, e eu creo que pensaba que era moi obvio, que era o lobby negacionista. As estrategias negacionistas agora son moito máis sutiles que ter un conglomerado de empresas con intereses negacionistas operando, digamos, con luz de tacrígrafos negando o cambio climático. Pero isto nos dá idea de por que estamos todavía aquí, todavía non avanzamos máis acá. E temos o Acordo de París, non me vou a deter aquí. O objetivo é 1,5 grado ou 2 grados, non sei que pensaríades vos de un contrato onde apareceron dos objetivos distintos. Primeiro 2 grados, non, peor, primeiro 1,5 e se non podemos 2 grados. Que tipo de acordo é ese? Que confianza podemos ter en chegaros ao grado e medio cando o mismo
protocolo establece un segundo objetivo menos ambicioso. Segundo problema, non hai objetivos de reducción para cada país e os objetivos que cada país establezca non son vinculantes. En Kioto había objetivos vinculantes para os países do anexo 1. Aquí non hai objetivos vinculantes. Cada país vai a decidir cal é a súa ruta de reducción de emisións e o que sí que ten que ser transparente. É dicir, temos que decir a comunidade internacional, a Convención das Nacións Unidas, temos que decir temos estes objetivos de reducción e esta é a nosa ruta no tempo para ir alcanzando estes objetivos. E teóricamente, no ano 2023 se fará unha primeira avaliación de como vamos, ¿no?, con os objetivos de reducción que comprometa cada país. Non se establece un porcentaxe específico, nin plazos, non hai sentimento de urxencia. A frase que a mí máis me chamou a atención no Acordo de París é tan pronto como sexa posible. Pensamos que firmamos un acordo, un protocolo, e que dirá que bolas un préstamo e lo debe dinero tan pronto como sea posible. Plazos, tan pronto como sexa posible. Isto é o que di o Acordo de París. O cal non hai sentimento de urxencia. Sin embargo, este acordo se presentou á opinión pública como un éxito extraordinario. Aí tenemos a Cristina Figueres, que foi a presidenta da conferencia, ao secretario das Nacións Unidas, a Ban Ki-moon, casi como os ciclistas cando entran na meta, levantando os brazos. Señalo estas figuras porque despois comentarei algo destas persoas. E cando acabou a conferencia, aquí, bueno, me parece que esto ten aí. Cando acabou a conferencia, eu creo que se asustaron. Dixeron, vale, temos a meta, 1,5 grados, se non conseguimos 2 grados, al final do século XXI. Pero como chegamos aí? Como se chega aí? Como pasamos da situación actual, 417, 15 partes por millón de CO2, a un escenario de 1,5 grados a final de século. E encargamos o IPCC o que para mí é ata agora o informe máis trascendental deste organismo, que se publicou no ano 2018, que é o calentamento global a 1,5 grados, e que é unha folla de ruta de como chegar ao final, pero unha folla de ruta biofísica. Aquí está a gráfica dos 4 escenarios principais. Non me dá tempo a explicar os supostos destes escenarios, pero algúns supostos son cuestionables. Por exemplo, aquí se supón que vamos a ter unha tecnoloxía nos próximos 10-15 anos capaz de retirar de forma significativa CO2 da atmósfera, de forma artificial, non nos árboles ou os sumidoiros naturales, senón alguna enxeñería vai a ser capaz de retirar CO2 atmosférico. Pero os 4 escenarios marcan a mesma ruta. Aquí temos as gigatoneladas de CO2 que estamos emitindo. Agora estamos emitindo en torno a unas 40 gigatoneladas, falando de 2010, por aí andamos todavía. Aquí temos a liña do tempo hasta 2100, e eu marquei estas dúas liñas vermellas, porque me parece que son fundamentais para entender cal é o timing social que temos que formular. A primeira liña vermella é 2030. En calquera dos 4 escenarios menos no peor deles, para 2030 tíamos que ter reducidas as emisións actuais de CO2 aproximadamente de un 50%. Canto falta para eso? Pues 10 anos. Eso significa, por exemplo, unha reducción promedio anual de en torno a 6-7% das emisións actuais, para poder chegar a esa primeira meta o antes. E a mediados do século de 2050 teríamos que estar xa rozando prácticamente as 0 emisións netas. É dicir, emitir tanto como os sistemas, os sumidoiros naturais da atmósfera son capaces de absorber. Encontrar, digamos, un certo equilibrio para ter alguna opción. Isto se explica mellor aquí. Isto é a colleita para tratar de explicar isto. Temos o timing, empezamos con máis ou menos no ano 2016 42 gigatoneladas, todavía non empezamos a reducir. No 2030 máis ou menos a mitad, 2050 máis ou menos 5, ao final o cero neto. Si facemos isto moi ben, teríamos que alcanzar a finais deste século en torno a 380 partes por millón de CO2. Estamos
en 415. Pero o mismo informe nos di que se o facemos todo moi ben, tampouco temos garantizado o grado medio, ni siquiera os 2 grados. Teríamos entre un 66% e un 50% de posibilidades de conseguirlo. Si seguimos esta ruta biofísica de retirada de CO2 da atmósfera, de reducción das nosas emisións, non temos garantizado o grado medio. O IPCC dice, non, se facemos todo isto moi ben, se nos limitamos a emitir estas gigatoneladas, se emitimos 420, un poquinho máis de posibilidades, se emitimos 580 gigatoneladas de aquí a 2100, bueno, pois menos posibilidades, un 50%. É dicir, a que fagamos ben, se somos capaces de seguir esta folla de ruta, tampouco teríamos garantizado conseguir o objetivo do grado medio ou dos 2 grados. Iso coincide coa idea de emerxencia, non? Estamos acelerando ou estamos frenando? Pois estamos acelerando. Somos como o conductor borracho. Estas son as estimacións para o ano pasado. Un crecemento do 0,6% das emisións con respecto ao período anterior, non? Aquí só hai unha boa noticia, pero que era unha mala noticia, non? Entre o ano 2008, 2009 e 2010 houve unha represión. Por que conseguimos disminuir emisións? Por a crise. E aí nos deu unha pista a realidade. Consumimos menos, producimos menos, claro, as emisións caen. Pero se nos pasou moi rápido e a vez empezamos a crecer, sobre todo ao principio, de forma a recuperar o tempo perdido, non? Había moito que recuperar. E aquí só están as emisións de combustibles fósiles e industria, non se incorporan, por exemplo, as de agricultura ou de outros sectores, non? E onde estamos agora? A mí este timeline me gusta, casi máis que o que fixen eu, non? Estamos no OPS, non? É dicir, xa supone que sea difícil negar que o cambio climático existe, pero en que parte, en que fase da toma de conciencia estamos, donde, cuidado, que isto é moi problemático, estamos xa no FAC. É dicir, casi xa non temos marxen de maniobra, non? E isto é unha lámina que ilustra moi ben a cuestión social, non? Por que nos costa entender a cuestión da emerxencia climática? Pode ser que descanse aquí, non? Que barreiras hai? Comentaba na presentación de Acierros que iba a falar das barreiras. Pois claro, hai barreiras. Non vou a falar das barreiras estructurais, despois algún de vos seguro que as vai a sacar a colación. Vou a falar das barreiras psicosociais e culturais. As primeiras son barreiras para o coñecemento. O cambio climático é un fenómeno extremadamente complexo e abstracto. De feito, non existe. É unha abstracción científica que temos que transpoñer á sociedade para que actúe en consecuencia. E hai moito ruído entre a representación científica e a representación social. E a maior parte de nós, incluso con ese nos me refiro ás persoas que estamos ou cos dous pés ou con un pé no mundo da ciencia, na vida real funcionamos como científicos ou funcionamos como persoas normais e correctas. Aplicamos representacións sociais. Non analizamos todo o que facemos ou nos facemos preguntas sobre todo o que facemos en clave científica, pois sería imposible vivir. E esta é unha clave, non? É un fenómeno contraintuitivo. Van a pasar cosas que aparentemente contradigan a percepción xeral do cambio climático. Por exemplo, o planeta se está quentando. Fai un par de anos, non sei se vos acordades aquelas imágenes dos Everglades en Florida coa superficie de auga congelada e os caimanes respirando, sacando o morro e pois aí quietos, pero non estaban mortos, simplemente estaban aletargados, pero un caimán se aletarga co frío, pero necesita respirar, entonces sacan o morro, estaban así, claro. Donald Trump, dentro de unha colección de tweets, dicindo, vedes, os científicos din que o planeta se está quentando e nos Everglades de Florida hai 2 centímetros de xeo na zona dos pantanos. Vos están engañando. Sin embargo, eso é un efecto do cambio climático, da alteración que está vendo no clima do hemisferio norte, que provoca que correntes frías, polares, penetren ata o sur de Estados Unidos, hasta Florida, hasta Texas, etc. Algo que é inaudito e que contradice, aparentemente, que estamos vivindo nun planeta cada vez máis quente, non? Si estás en Florida e están dicindo o planeta se está quentando, me están mentindo, me están engañando, non? Outro tipo de barreiras son barreiras para a valoración.
Primeiro, en mediacións contradictorias. A ciencia temos o campo de representación, pero cando eso se transfire ao mundo da sociedade hai distorsións. Hai distorsións porque en toda a comunicación, en todo o proceso de comunicación hai ruidos, e cando pasa por os filtros dos medios de comunicación, por os filtros do currículum, por os filtros da interacción social, do que nos contamos uns a outros e unhas a outras, aí hai distorsións. E hai distorsións porque hai programas para distorsionar esa realidade. Hai programas negacionistas, moi sofisticados. Xa non hai unha coalición para o clima global organizada, pública, pero sí hai think tanks, si hai empresas de marketing social, si hai empresas de comunicación que están traballando na negación do cambio climático. A relevancia persoal e social é relativamente baixa. Claro, se a alguén le preguntas directamente o cambio climático é un problema importante, dice, sí, pero se le preguntas que problemas te preocupan, o cambio climático non aparece. Non é o mismo a pregunta, non? E despois hai a tendencia a deslocalizar temporal e espacialmente o problema, a distancia psicolóxica que establecemos. É dicir, pensamos que non somos unha excepción. Bueno, hai cambio climático, sí, pero a mí non me aquí donde vivo non me afecta. Nós vivimos nunha zona confortable polo noso nivel de vida e pola latitude na que estamos, e aquí aparentemente seguimos co mesmo clima que tiñamos fai uns anos. Aparte que temos moi mala memoria para o clima, nós non podemos percibir o clima, percibimos o tempo, non? E además pensamos, sobre todo porque a información fala de 2050, 2100, pensamos que é un problema do futuro, e sempre tenemos tempo para reaccionar, verdad? Sempre haberá tempo para reaccionar, non? E tamén hai unha distancia social. Os que vivimos nas sociedades máis confortables, nas sociedades do benestar, temos sistemas que de alguna forma amortiguan os impactos que está generando o cambio climático. Non é o mesmo unha tormenta como a Gloria no Mediterráneo, a pesar dos daños que ocasionou, que un ciclón tropical en Haití, por exemplo. Temos formas de establecer distancia psicolóxica co problema. E ademais, como digo sempre, unha catástrofe a cámara lenta non é unha catástrofe. Verdad? Unha catástrofe a cámara lenta non é unha catástrofe. Non temos sentimento de urxencia, e a urxencia é fundamentalmente un sentimento. E despois hai moitas barreras para a acción. Primeiro, que é moi difícil ser coherentes entre o que pensamos que temos que facer e o que realmente facemos. En parte, porque hai falta de contextos a nivel meso e a nivel macro que faciliten comportamentos alternativos. Eu podo decidir, en Galicia, por exemplo, temos un problema coa mobilidade, poboación dispersa no territorio, infraestructuras pensadas para conectar os nodos urbanos, pero non os nodos rurais, etc. Se eu quero ir, non sei, agora podemos ir a Coello a Berín. Cantas horas me vai a levar ir en transporte público a Berín? Eu podo querer ir en transporte público a Berín, pero teño que pensar moi ben, posto que sei que vou a ter difícil para poder facelo nun tempo razoable, tendo en conta a forma en que se organiza o tempo da nosa sociedade. E despois hai un fenómeno que en representacións sociais chamamos sobredeterminación, e que a mellor moitos de vos ou moitas de vos ahora mismo o estades experimentando. E é un sentimento, as representacións sociais teñen tres componentes. Teñen un componente cognitivo, que manexamos información, valorativo, e teñen outro componente que é emocional. E, claro, que é a sobredeterminación? Pois é unha mezcla de medo, isto nos asusta, eu creo que nos estou asustando, a mí me asusta, teño que desconectar de vez en cando desto, porque me dá medo, pero ao mesmo tempo impotencia. É dicir, eu percibo unha amenaza, pero non sei moi ben que facer, ou penso que o que podo facer eu non é relevante para que esa amenaza poida desaparecer. E isto é un sentimento que nas sociedades contemporáneas, nas sociedades avanzadas, é cada vez máis presente. Non só co cambio climático, pero o cambio climático se ve moi ben. Xa se tenta falar de coansiedade, unha palabra que me gusta moito, solastalsia, habría que ver como adaptar o galego, se é solastalsia ou non, que é unha especie de depresión, pero moi focalizada na impotencia que produce o feito de que somos coñecedores desta amenaza ambiental, ou de amenazas ambientais, pero vemos que as cousas siguen o seu curso, entre comillas, normal, que non pasa nada, que non somos capaces de revertir a situación. O movimento
A xeración grega é un exemplo desto. Nos estamos traballando ahora con grupos de discusión con esta xente e son todas, porque son a maioría mulleres, son todas extremadamente pesimistas. Tiene un movimiento moi activo, moi reivindicativo, pero con un fondo de pesimismo. Non confían en que seamos capaces de revertir a situación. E iso para unha xeración de 7, 17, 18, 19, 20 anos é unha tragedia. E para a nosa sociedade é unha tragedia, ¿no? Que as persoas de sociedade pensen que hai que transformar a realidade, que se movilicen, pero que o fagan por fondo de que, bueno, pero sabemos que non temos capacidade de maniobrar o barco, ¿no? Somos como Titanic, vimos o iceberg, pero non hai forma de mover o timón para eludir o choque, ¿no? E este é un cambio de cultivo ideal para isto. Isto lo explicaba Luis Beck, o sociólogo do risco, que se acordaba de isto nos anos 80 e nos anos 90. A crise ecolóxica está sendo cuestionada, algún día alguén quererá facer carreira co argumento de que dita crise só existe na cabeza da xente. Claro, o resto das ciencias sociais, o sabemos xa, o famoso teorema de Thomas dos anos 20, que decía que se a xente pense que unha cousa é real, acaba sendo real nas súas consecuencias, ainda que non o sea. Se a xente pensa que unha cousa é real, acaba sendo real nas súas consecuencias, porque ao final o noso comportamento, individualmente e colectivamente, se avise por a nosa representación, non por a realidade. Non se pensamos que as persoas dunha determinada raza son folgazáns, vamos a ver unha persona desa raza e vamos a interpretar o seu comportamento en esa clave. O sesa ou non o sesa. E temos toda unha secuencia de persoeiros que están traballando esta cuestión, ¿no? E están traballando de forma, ademais, moi inteligente desde o punto de vista. Porque, claro, hai barreiras, aquí están as que eu estou identificando, pero hai unha barreira última que é a máis importante para activar a resposta ao cambio climático, que é a identidade. Para que me entendedes ben, vou poñer uns datos que son da sociedade americana, porque isto os teñen moi estudiado e teñen máis datos que nós, porque nós non facemos un seguimento tan preciso da opinión pública. Estos son datos da empresa Gallup, donde leva seguido, bueno, antes do 2001, pero aquí empeza o 2001, a valoración que fan os estadounidenses sobre a preocupación, o nivel de preocupación sobre o cambio climático. En vermello, republicanos; en gris, independentes, o sea, que non se declaran ni republicanos ni demócratas; e en azul, os demócratas. Sabedes que na cultura americana o vermello e o azul está invertido, ¿no? A nos choca, pero o azul, ¿no? Aquí a derecha, o azul aquí a esquerda e o vermello a derecha, ¿no? Claro, sabemos, primero, que son bastante estables, hay altas y baixas, pero son bastante estables. En Estados Unidos, si vas por la rúa y le preguntas a una persona, ¿usted es demócrata o republicano? Demócrata, y puedes decir, usted piensa que el cambio climático es muy importante. Y sí. Que dicen, solo los republicanos, usted piensa que el cambio climático no es importante, no. Es decir, no depende ni de la información, ni el nivel de estudios, ni siquiera el nivel económico, depende da identidade político-ideolóxica e en este caso tamén religiosa. Tamén podemos facer un xogo coa religión, a relación que hai en Estados Unidos entre medio ambiente, creencias religiosas e ideoloxía política. E fixamos que os que están polo medio están efectivamente polo medio, se distribuyen, van oscilando, pero manteñen a mesma zona. É dicir, o que determina a creencia non é a información, sino a identidade, un elemento de identidade persoal que é a ideoloxía. Por exemplo, cosas curiosas, entre os demócratas, a maior nivel de estudios, máis preocupación. Entre os republicanos, non hai relación entre o nivel de estudios e a preocupación. Curioso. Pois hai variables transversais que cruzan e matizan estes resultados. Aquí, tener máis nivel de estudios sube a preocupación. Aquí, ter máis nivel de estudios non produce ningún efecto significativo desde o punto de vista estadístico. Claro, que relevancia ten isto que estou dicindo? Bueno, que pasa en España? Por que saco esta relación? Agora vou a explicar, ¿no? En España, nos fixemos para a Fundación MAFRE, as aseguradoras teñen isto moi claro, fixemos no 2009, 11 e 13, 3 estudios demoscópicos secuenciais para ver como estaba respirando a población española a cuestión do cambio climático, cal era a súa percepción, as súas valoracións, a súa representación.
Y tenemos un dato que nos parecía claro: no hay negacionismo. 9 de cada 10 personas, es decir, el 90%, creen que el cambio climático es real, y hay otro dato que se superpone sobre este, que no somos a causa de ese cambio climático. Y decíamos, bueno, y este 1%, perdón, este 10%, este 1 de cada 10, ¿quiénes son? Cando íbamos a ver quiénes eran, non atopábamos un negacionismo político, sino personas mayores, que ni siquiera tenían claro que hai, non hai cambio climático, non les importa, non les interesa, eran unos restos, e tamén algunhas persoas que non contestan, tamén as metíamos aí. E decíamos, que ben, nós temos unha sociedade, o sea, noso punto de partida para traballar a cuestión da emergencia climática é que a nosa sociedade é creyente, cree que o cambio climático existe. Pero tamén nos salían datos, bueno, vou a comentar antes isto. Claro, este é un estudio do CIS de 2018. Fixamos, melloramos ou empeoramos. Teóricamente, generación Greta, máis preocupación, máis conciencia, pero resulta que casi perdemos un. Pasamos de 9 de cada 10 a 8 de cada 10. Aí hai, por cierto, que non contesta, aí hai un 10%, un de cada 10 que xa é negacionista explícito. Aquí hai un cambio. Non sabemos moi ben a tendencia. E isto é de novembro de 2018, o primeiro CIS sobre cambio climático, o primeiro barómetro que incorpora a cuestión sobre cambio climático. Problema, non? Vimos dunha realidade que a nos parecía inmutable, 90% da población é creente, e a que non cree é, digamos, desde o punto de vista social, non me gusta a palabra, o adxetivo de residual, non? Pero de repente hai un cambio, e en vez de ser un cambio ao mellor, por decir, vamos achicando o negacionismo, resulta que o negacionismo parece que se abre un pouquinho. Segundo dato que nos haríamos, que era xa un pouco máis preocupante, vale, destos que creen, hai un que non valora a ciencia, es decir, cree porque sí, non sabe se os científicos o teñen claro ou non, o dato que comentabas ao principio de os científicos o teñen moi claro, pero a sociedade tendrá a pensar que non, e efectivamente, 4 de cada 10, se lle sumamos estes dous, son 6 de cada 10, o 60%, ten todavía dúbidas se a ciencia ten isto claro ou non. O sea, percibe, do campo da representación científica, percibe incerteza. Todavía hai dúbidas, non está claro. Iso quere dicir que 4 creen non porque teñan unha base científica ou un razonamento científico, sino creen por fe. E o problema de creer por fe é que hoxe podes creer e mañá podes deixar de creer. E estos negacionistas o saben moi ben. De feito, o Instituto del Cado, que tamén fixo unha demoscopia en xullo de 2019, preguntaba prácticamente o mismo, a maioría dos científicos non se ponen de acordo sobre a existencia del cambio climático, e aí ves o porcentaxe de persoas que están de acordo con esta frase. A nivel de total de población, o 29, máis as persoas maiores, menos máis os que teñen menos nivel de estudios. Pero fixados que os menos nivel de estudios, prácticamente o 80% pensan que a ciencia todavía non ten claro. É dicir, que aquí tamén hai un retroceso. A pesar de que a percepción é que o cambio climático vai ocupando cada vez máis relevancia na opinión pública, vai sendo cada vez máis aceptado, os datos que temos de momento non nos din eso. Temos unha demoscopia aí en marcha, continuación da Fundación MAFRE, para testar estas intuicións que de momento son intuicións. E unha terceira cuestión que xa é máis preocupante todavía, si quere enseñala, é que cando preguntamos sobre a importancia que ten o cambio climático, solo ni siquiera un cidadano, non chega a un 1,5 ou 2%, señala o cambio climático como un problema importante. E nós non preguntábamos se importaba o cambio climático, sino preguntábamos, cíteme vostede dous problemas importantes a nivel global, a nivel do Estado español, a nivel da súa comunidade autónoma e a nivel da súa localidade. Ni siquiera a nivel global é un problema real. E aquí sí que temos un problema grave. E aquí temos tamén datos que o reafirman. Nese mismo CIS se preguntaban, e tamén unha pregunta alerta, que problema principal pensa vostede que existe actualmente en España? O cambio climático ni siquiera sale. Aparece nese 1,4% de problemas ambientales, es decir, ni siquiera ten entidade como para constituir unha categoría de problemas propia, ¿no? E o mismo que lle afecta a vostede personalmente, aquí todavía peor, a distancia
que establecemos psicolóxica como problema. Cales son os retos sociais ante estas barreiras? Bueno, o primeiro é que entendamos que isto é urgente. Se temos que reducir o 7% das nosas emisións de gases de efecto invernadero de aquí a 2030, temos que empezar xa. Aquí a emerxencia significa urxencia, e significa descarbonización acelerada. O informe do 1,5 grado da IPCC fala de que temos que acelerar. O verbo máis interesante dese informe é acelerar. Todo hai que acelerar. Hai que acelerar o cambio do modelo enerxético, hai que acelerar o cambio do modelo cultural. Se fala nese informe de acelerar a educación para o cambio climático, de que empezamos a tomar conciencia de que isto é prioritario, e de acelerar as políticas de mitigación e as políticas de adaptación. E claro, a cuestión é, temos tempo, vos acordades de Cristina Figueres, conferencia del país, que estaba aí cos mans levantadas, saca este en Nature no ano 2017, 3 anos para salvar o noso clima. Estamos no ano 2020. E aí dá 6 puntos, un plan de 6 puntos, bueno, estamos en 2020 e todavía estamos esperando para que se aplique ese plan de 6 puntos. E é a primeira firmante deste activo en Nature. A segundo reto é a relevancia. É dicir, temos que conseguir que a persoa perciba a urxencia de actuar, que ese é un problema relevante, sin ser algo sobre determinación. Isto é, vamos, o gran reto. Como podemos conseguir que as persoas nos movilicemos, nos empoderemos, actuemos, sin generar pesimismo, isto que nos invade cando vemos que non se pode cambiar, ou aparentemente non se pode cambiar a realidade. Eu sempre conto unha anécdota, non sei se probaches alguna vez a sacar a conversación do cambio climático en contextos cotiás, non sei, da peluquería, no supermercado, coas amigas, cos amigos, por aí, a ver canto tempo dura a conversación. E se tens a prova, canto dura? Non entre nós. Eu podo falar desto horas, e días, se me deixan, me están dicindo que non teño horas, pero hai que sacar, digamos, o cambio climático deste reducto dos, digamos, das élites científicas ou ambientalistas ou ecologistas que o teñen como un problema evidentemente relevante. De feito, hasta Greta se falaba do silencio climático. Dende ese fracaso de Copenhague para sustituir a Kioto no 2000, se non recordo mal, 2007, 2009, entramos nunha depresión onde o cambio climático desaparece dos medios de comunicación, desaparece das interaccións sociais, desaparece dos círculos culturais, etc. E aí temos un reto enorme. Esta é unha campaña en Zaragoza para crear grupos para falar de cambio climático, algo así como alcohólicos anónimos, pero para falar de cambio climático, porque isto non deixa de ser a descarbonización, non deixa de ser unha deshabituación. O noso benestar se basa en que temos unha forma de enerxía relativamente baratas, abundantes e intensas, que nos facilitan a vida. Entón, temos que definir, que están dependentes de eso. E nós temos aquí un programa en Santiago, nos centros institucionais, que se chama Descarboniza que non é pouco, que para meter en contextos onde normalmente non se falaría de cambio climático, para meter a cuestión do cambio climático e da descarbonización. E o terceiro reto, o reto é colocar o cambio climático no centro da axenda pública. Por exemplo, charlas como esta, pero hai que facelas en moitos contextos sociais e culturais. E a axenda pública é unha cousa moi complexa, que está condicionada por como evolucionan distintas axendas parciais, e temos ademais aquí detrás un problemilla que é a axenda negacionista, porque hai unha axenda negacionista que cada vez, por certo, ten menos presencia social, menos transparencia, pero máis poder. É un fenómeno curioso. E a última cuestión é como conseguimos establecer conexións significativas co problema, é dicir, que a xente entenda que isto non é un problema da ciencia, frío, abstracto, hipercomplexo, sino que ten que ver con cosas claves para o noso benestar. A saúde, a alimentación, a mobilidade, a seguridade, é dicir, cousas que ademais
nas cales podemos introducir cambios que producen no sacrificios. Porque a veces se presenta esto, no, tenemos que sacrificar. No. A maior parte dos cambios para avanzar cara a unha sociedade descarbonizada teñen moitos co-beneficios. É dicir, significarían melloras en aspectos clave da nosa vida. Da nosa saúde, da interacción social, da calidade, da seguridade dos entornos urbanos ou rurais dos que habitamos, e temos que evitar proxectar a idea de que vamos a ter que sacrificar, ¿no? É algo que últimamente tamén se está utilizando, ¿no? E unha última reflexión. Estamos en emerxencia climática desde fai aproximadamente 2 semanas, pode ser, 3 semanas, oficialmente. E non sei se buscade por aí que significa a palabra emerxencia, ¿no? Unha emerxencia é unha situación onde todo o que facemos teria que voltar, mirar ou focalizarse na situación que xenera a amenaza que explica a emerxencia. Outro día me preguntaba nun curso que di para profesorado de secundaria en Logroño, me preguntaba como traducir eso, por exemplo, a emerxencia climática no currículum, e eu le dixen, pues teníamos que ter un currículum de emerxencia que sería algo parecido como a economía de guerra. Es decir, cuando un país entra en guerra, es un concepto que se crea en Inglaterra na Segunda Guerra Mundial. ¿Por qué? Porque cando Inglaterra entrou en guerra, todas as prioridades do aparato administrativo do Estado e de todos os sistemas sociais se focalizaron na guerra. Necesitamos un currículum, entre comillas, se posee unha analogía un pouco dura, porque sona a guerra, ¿no? Un currículum de guerra, donde o cambio climático pase a estar no centro de casi todas as cousas que facemos no sistema educativo, dos obxectivos, das competencias, dos materiais, dos contidos, da selección dos contidos nas materias, etc. E claro, e en esta situación de emerxencia me encontrei, bueno, supoño que a recoñeceres Teresa Rivera, creo que nunca estivemos en tan boas mans con respecto á cuestión climática como con esta muller, pero xeros o que dixo xusto pouco antes, en setembro, cando se celebrou en Nova York a cumbre da ONU para intentar acelerar os obxectivos, os compromisos de descarbonización dos países das Nacións Unidas, e nun foro tan pouco propicio para esta frase como o que vedes aí, soltou isto. É imposible pensar en un crecimiento infinito en un planeta finito. Eu a primeira vez que escoito, que leo, pero non a escoitei, a lei, a unha persoa con este grado de representación institucional falar de decrecemento sin mencionar. Ahora, a ver que pode facer, ¿no? Pero isto é unha clara. Temos que empezar a pensar si queremos seguir esa ruta de descenso hasta 2030, mitade de 2050, xa prácticamente en términos de emisións cero, ¿no? Tanto emitimos, tanto absorben os fluidos naturais. Tenemos que replantear esta palabra central no noso modo de producción e no noso estilo de vida. Crecemos. Non sabedes que nos objetivos para o desarrollo sostenible hai un objetivo 8 que é traballo digno e crecimiento. Puxeron traballo digno antes porque poñer crecimiento e traballo digno sonaba un pouco tal, ¿no? E que aí se establece un objetivo de crecer para os países en vías de desenvolvemento o 7% anual. Facendo un cálculo mental, estamos falando de 3/4 partes da humanidade crecendo o 7% do PIB anual. Non hai planeta, vamos, non sei quantos planetas farían falta, ¿no? E ademais di, en ese objetivo di, e ademais o resto que seguir crecendo é o normal, sabes que é o normal, ¿no? 2-3%, que, bueno, e depois temos o objetivo 13, acción climática, acción polo clima, e se di, o objetivo de París, un grado medio. Bueno, si queremos cumplir o objetivo 13, non podemos cumplir o objetivo 8. E si queremos cumplir o objetivo 8, non podemos cumplir o objetivo 13. As dúas cousas ao mesmo tempo, non. É soplar e sorber. Ou soplamos ou sorbemos. Si vamos a por 7% de PIB, de crecemento do PIB anual, preparémonos para un fin de século con moito sufrimento humano. Eu non penso no apocalipsis, penso que isto é grados de sufrimento humano, dificultades de adaptación. Os sufrirán máis os máis vulnerables, ¿no? Ou vamos ao objetivo 13, entón temos que
que empezar a modificar o dogma que di que para xerar benestar, traballo, riqueza, etc., temos que seguir crecendo e de forma cada vez máis intensa. Bueno, e ese é a mensaxe final. Todo o que facemos nós está liberado aí nesa web, por si queredes curiosear as nosas investigacións, non? E espero non deixar, digamos, un pouso de excesivo pesimismo, porque eu creo que somos persoas adultas, debemos ser responsables e falar do que hai, e o que hai é exactamente isto, non? Moitas gracias.